Bueno, bo día a todas e a todos, tamén ás persoas que nos están seguindo dende as súas casas. Estamos na sesión na convocatoria extraordinaria por motivo da aprobación do proxecto do programa REAPON e proposta de salcedenses distinguidos e distinguidas. Pasamos ao punto 1 da parte resolutiva, expediente 1504/2021, aprobación do proxecto de obra de reforma integral para centro cívico do Centro Social de Adevesa. Como xa expliquei un pouquiño na comisión, este proxecto trátase da reforma integral do Centro Social Adevesa. No expediente do Pleno temos, ademais do proxecto básico, disculpa, me parece que non funciona o tempo. Sí? Vos diré, agora baixeo moito, tá? Vale, disculpade que non iba o tema do tempo. Como decía, no expediente temos, ademais do proxecto básico e de execución da reforma integral do Centro Social Adevesa, temos, ademais do que é o proxecto, a memoria de contribución á consecución dos obxectivos de desenvolvemento sostible da Axenda 2030. E gustaríame empezar por aquí porque este é unha das partes principais deste proxecto, xa que se fai un esforzo moi importante, non só construtivo, senón tamén económico, para dar cumprimento a esta Axenda 2030. En relación con isto, faise fincapé no illamento dos muros de pedra para reducir ao mínimo o consumo enerxético, así como tamén a instalación dunha nova cuberta. Evítense pontes térmicos e proponse a instalación dun equipo de fotovoltaica para a xeración de enerxía eléctrica. Como decía antes, o proxecto ten unha base moi importante na Axenda 2030 e na reducción de consumo enerxético. Por outra parte, tamén está no expediente o proxecto básico de execución, que paso un pouco a resumir ou a explicar. A descripción das obras que se van a realizar están en 4 apartados. A primeira son as actuacións na cuberta. A nova cuberta realízase cunha estrutura de aceiro laminado que soportará un paquete de illamento e impermeabilización, rematando cunha cuberta de tella plana. Tamén se realizan actuacións de rehabilitación no interior da edificación, é unha intervención integral, deixando únicamente os muros de cerramento de granito gris salceda, os de carga e a estrutura de formigón en pé. Realizarase tamén unha conexión entre o edificio principal e o auditorio. Renovarase toda a envolvente térmica da edificación actuando no forzado baixo cuberta, nos trasdosados interiores e nas carpinterías exteriores, ademais no baixo pavimento da planta baixa. Adecuarase tamén a edificación para evitar a problemática do radón, para evitar o paso do radón, realizando unha barreira de protección e unha soleira ventilada para evitar o acceso cara á edificación. Actuarase tamén, que é outro dos apartados importantes deste proxecto, na accesibilidade da edificación, garantindo un itinerario totalmente accesible a todas as dependencias e instalando, ademais, un elevador. Ademais, intervense de forma puntual coa dotación de un mobiliario urbano a modo de expositor luminoso na fachada principal da edificación. E, por último, actuarase na zona de auditorio para adaptar o cumprimento da normativa de incendios, xa que neste aspecto vai se ver afectado pola intervención que facemos no propio edificio principal. O programa de edificación reformada compónse de planta baixa, de almacén, sala de xuntas, vestíbulo, escaleira, 2 aseos, distribuidor e a súa parte proporcional de comunicación tanto verticais como horizontais. E na planta primeira tendríamos 2 aseos máis, as comunicacións, escaleira, 4 despachos para asociacións, ou 4 salas de asociacións, outra sala de xuntas, exteriormente tamén se ordea ao acceso á edificación cun elemento de
de mobiliario urbano, como decía antes, que son os paneis expositores. A superficie sobre a que se actúa é en planta baixa 225,54 metros e na planta primeira 173,73. En total, temos unha superficie construída de casi 400 metros cuadrados. Volvo a facer fincapé na mellora de eficiencia enerxética, que dá un resultado, unha reducción das emisións de dióxido de carbono de máis dun 90%. O orzamento base de licitación é de 556.755,47 euros máis IVE. A intención é solicitar este proxecto dentro das actuacións de tipo 1 de rehabilitación de edificacións e instalacións do programa REAPUN da Deputación de Pontevedra. Resumindo, a intención con esta rehabilitación integral do edificio principal do Centro Social Adevesa, a intención é culminar unha actuación integral que xa se ven realizando en toda esa zona nos últimos anos e completala coa rehabilitación desta edificación tanto interior como de fachada cara á plaza. Convertir este edificio nunha instalación moderna, realizando melloras notables, sobre todo na mellora da eficiencia enerxética, como decíamos antes, e mellorar, por suposto, as condicións de accesibilidade e salubridade tamén, adaptando a normativa actual. Outro dos obxectivos é facela moito máis funcional, aberta e polivalente, adaptando aos novos tempos que, como ben sabedes, entre, por exemplo, o tema de pandemia, nos fai esa necesidade de ter edificios máis polivalentes. En principio, nada máis. Palabras, Partido Popular. Bos días a todos os veciños que nos están vendo ou que nos vayan a ver e a todos os membros da corporación. Ben, dentro do Grupo Popular, nos alegramos que, por fin, se traian a este pleno propostas que vayan a mellorar certos colectivos que van a utilizar este edificio e tamén nos alegramos que o Goberno tevera ben fixarse no programa electoral do Partido Popular, non só do ano 19, senón tamén do ano 15, onde levábamos, entre outras moitas cuestións, esta proposta de mellora deste edificio. Creo que é de xustiza poñer en valor este edificio e, sobre todo, adecualo, como ben se dixo, a que foi a máis funcional e que moitos, como dixen, colectivos, veciños, asociacións, etc., poidan ver colmadas as súas expectativas a hora de facer certos eventos, reunións, congresos, exposicións, etc. Por lo tanto, na idea principal estamos totalmente de acordo, así o manifestamos tamén na Comisión Informativa, e, como digo, nos alegramos que teñan a ben aceptar unha proposta deste grupo en canto á rehabilitación deste edificio. A pena tamén é que non se fixera caso en anos anteriores no tocante ao entorno deste edificio da Adevesa. Me estou a referir á reforma da Plaza da Adevesa, que se fixo fai uns anos, e como consecuencia do que nos decíamos por aquel entón, se vai a ver máis pronunciada o non aproveitar todo ese espacio con esta rehabilitación deste edificio, xa que, como nos propoñíamos en aquel entón, o feito de poder ter unha plaza unida a este edificio iba a permitir facer moitas máis actuacións ao aire libre, iba a poder permitir facer un entorno onde o espacio público unido a este edificio público fose moitísimo maior e, polo tanto, facilitar todas as actividades e todo o que é a mobilidade de persoas en ese entorno e, polo tanto, sin lugar a dudas, iba a ser moito mellor ese entorno para os veciños e as persoas que a ese edificio e a esa plaza, a diario e tamén cando ali se fagan certas actuacións, podían disfrutar dun xeito mellor, non? Ben, non se fixo caso a esa proposta que nos planteamos en aquel momento, a reforma da Plaza de Adevesa se fixo como se fixo, e tamén outra das cousas que nos planteábamos e que se está, supoño que dentro do Goberno se sigue con esa tramitación, era a parcela que está ali, que agora se está utilizando para aparcamento, poder utilizala para unir á plaza e ganar moito máis espacio para os veciños, e iso o que iba a facer é que o tráfico todo da calle Ador, da calle Vigo e tamén da entrada a Salceda, iba o tráfico a desviarse todo pola
o sea, é dicir, desvialo de diante do edificio, non? Perdona un momento que me estou encontrando mal. No. Parar un momento, paramos e non hai problema, Sí. Gracias, perdón. Pode ser o efecto secundario. Pois, como estaba dicindo, pois a verdade é que bueno, que estamos de acordo totalmente no fin desta reforma e creo que, ao final, o importante xa non cuestións menores, non? Que podíamos debatir ou entrar en cuestión con quen redactou o proxecto, ou incluso co propio goberno, no tocante aos remates, a distribución dos espacios dese edificio, pois as cores elixidas, os materiais, en fin, todas estas cousas que ao final pois a uns se gustan máis, menos, ou uns estamos de acordo con un color, con outro, etc. Eu creo que son cuestións menores e o importante aquí é o fin último que é a reforma dese edificio. E, polo tanto, dentro do noso grupo vamos a apoialo. Xa digo, insisto, que é unha pena que ás veces pensemos a medio ou corto plazo e non pensemos no futuro a hora de ordenar certos espacios do noso concello. Vímolo tamén na rúa Rafael Tilbe, non? Diante do Bar Charango, que pudo quedar aquilo moito mellor, pasou o que pasou, todos somos conocedores do que ali sucedeu durante moito tempo, e a veces rectificar certas cuestións, simplemente desplazar certos elementos uns metros para un lado ou outro, cambia completamente a mobilidade e non poñemos elementos que impiden a mobilidade dun xeito máis fácil, non? Por lo tanto, pouco máis que dicir. Esperemos que este proxecto teña o visto bo dentro dese plan e, por lo tanto, que veña para Saceda esa inversión e esa posta en valor do edificio de Devesa que, como digo e remarco, é o fin último que todos estamos de acordo en votar a favor. Gracias. Gracias, Santi. Movemento Salceda. Pois, bo día a todos e a todas e o público que nos sigue dende a canle de YouTube. Benvidos a esta sesión plenaria na Semana Cultural das nosas festas. Santi, si ves que precisa salir, paramos e retomamos. Moi ben. Bueno, pois hoxe traemos esta sesión plenaria a posta en valor do edificio da Devesa. Actualmente, Centro de Servicios Sociais a Devesa, como coñecemos todos dende hai moito tempo, e que se vai convertir no centro do asociacionismo, das asociacións. O 9 de marzo reunímonos cos colectivos que ali desenrolan a súa laboura fantástica de ofrecer a Salceda un montón de actos e de traballo para o ben da sociedade, Mulleres Rurais e a Asociación de Persoas Xubiladas e Pensionistas de Salceda, donde se puxo sobre a mesa este proxecto e donde se lles fixo partícipes dende o primeiro momento de formar parte para ter o resultado máis óptimo e que o traballo que ali realicen se faga ou poidan facer nas mellores condicións posibles. Eu creo que iso é o fundamental, o sea, acordar ca veciñanza como van a ser os edificios que eles, ademais, van a manter vivos. E iso foi o que fixemos o 9 de marzo. Hoxe un pasiño máis, traendo a aprobación deste proxecto a sesión plenaria, que polo que vexo vai a ser por unanimidade, cousa da que me alegro. E me alegro, ademais, que sigamos ese camiño emprendido dende hai moitos anos na recuperación e na rehabilitación de
de edificios e espacios municipais e, concretamente, nestes 2 anos, con diferentes inversións que se levan feito nestes edificios. Falamos da inversión da Praza de Abastos, que suma máis de 75.000 euros. Falamos do Colexio de San Xurxo, convertido no centro terapéutico xestionado por Afago, máis de 77.000 euros. Falamos do Colexio de Budiño, que suma un total de 65.000 euros. Falamos das instalacións do Penedo Redondo, que na súa primeira fase invertiuse máis de 87.000 euros. Falamos do CDL do Torrón, coa inversión da climatización de casi 18.000 euros. En definitiva, 2 anos de aposta por os edificios municipais e nos que se leva investido nesta legislatura pois casi 350.000 euros. Como digo, hoxe un pasiño máis para seguir nesa senda de rehabilitación dos nosos edificios. Sabedes que de fainada tamén puxemos en marcha o vello centro de saúde con unha pequena reforma e ali están desempeñando a súa labor servizos sociais, ademais do gabinete de psicoloxía, se trasladará ao servicio de atención temperá e probablemente o gabinete de logopedia e pedagogía en algún momento. En definitiva, recuperar, por en valor e ofrecer á veciñanza os mellores edificios, as mellores instalacións que poidan disfrutar delas e que os traballadores e traballadoras do Concello tamén teñan un espazo onde traballar en mellores condicións. Dende logo, esta proposta vai a contar co apoio de Movemento Salceda. A parte técnica xa explicou a alcaldesa, que foi quen deu seguimento ao proxecto e, como decía, seguindo a liña e a senda de recuperación, do Plan de Recuperación e Rehabilitación de Edificios Municipais, o noso voto vai a ser a favor. Quero felicitar tamén o Gabinete de Arquitectura, neste caso o MUN, polo traballo realizado. Gracias. Entendo que non vades a precisar a segunda quenda. Nada, alégrome de que teñamos unanimidade neste punto, de que avancemos pois nesa rehabilitación de edificios que formaba parte de, creo que de todos os programas electorais dos partidos que nos presentamos ás eleccións. Apostamos pola rehabilitación dos edificios, apostamos por pôr en valor edificacións que Salceda xa ten para darlle máis servizos á veciñanza, e iso é unha parte do que traemos hoxe aquí. Polo tanto, estando todos de acordo, vou pasar a ler... Perdón. Sí, vou vos pedir a todos que cando este pechado era por... Nada máis, son 2 puntualizacións á intervención de Santi. O proxecto está perfectamente explicado por Verónica. Como dixo a nosa portavoz, o voto vai ser favorable. Pero hai 2 cousas que dixeche Santi que non estou de acordo. Como concelleiro de mobilidade, que son agora, anteriormente era de Vías e Obras, que agora leva a compañeira e portavoz de Loli, o do tráfico nesa plaza é un problema, evidentemente é un problema. O vosso proxecto que presentarades, proxecto por chamarlle de alguna maneira, que presentarades con unha rotonda na finca esta onde está o aparcamento, xa falamos aquí algunhas veces. Eso, en fin, estaba desfacendo unha torre no aire, porque aquela finca non é do Concello, era unha finca privada que tiña un edificio para construir ali. Esa licencia caducouse do edificio, caducouse aquí en pleno, como xa sabedes, e agora está o Concello no proceso de facerse ca parcela que aínda pertence ao Sareb. Entón, o de facer ali a rotonda naqueles momentos era totalmente inviable, e a solución foi separar o que é a calle, a Rúa Vigo, desplazala da fachada do edificio do antigo cuartel da Guardia Civil, o que se vai restaurar agora, separala dali para que non pasara por adiante e dar servicio ao Camiño Vello de Entenza, que vos esqueciadas nese proxecto. Non sei se pensabades cruzar toda a plaza de Besa para vir a enlazar a rotonda ao Camiño Vello de Entenza, porque non o tiñades contemplado, non? Recentemente, isto está... O papel, a bola está no tellado da Xunta, non? É dicir, o problema dese tráfico é o enlace da Lagoela. Ese é o gran problema. Que todo o tráfico pesado que ven de Tui, que ven das canteiras de Parada Rubia, Sentenza,
hacia Salvaterra ten que pasar por o centro da vila por esa zona humanizada. Ese é o gran problema, porque non ten enlace ca vía rápida por Riño Salvaterra. E viceversa, todo o tráfico pesado que ven de Salvaterra hacia Tui ten que pasar outra vez polo centro da vila, pola Plaza da Devesa, porque o enlace da Laguela tampouco contempla unha salida de Salvaterra hacia Tui. O tráfico pesado, os coches salen con dificultad, os turismos pequenos, pero o tráfico pesado é imposible. Isto está no tellado da Xunta, na Consellería de Mobilidade, que dirixe a vosa compañeira Etel Vázquez, coa cual nos reunimos Loli máis eu fai uns meses, e presentamos este proxecto xa de mellora dese enlace, con dúas alternativas distintas, que escollan a que queiran. Pero ese é o gran problema da Plaza da Devesa, non é que pase por ali a calle. A zona unha vez humanizada, se quita o tráfico pesado e a gran cantidad de tráfico, pois queda inmensamente mellorada. Só quería puntualizarche eso, Santi, gracias. Voulle permitir ao Partido Popular, por suposto, o que si vos agradezo máis que nada por levar un orden e que nun momento que a alcaldesa empeza a ler a proposta, pois cumplamos e continuemos co pleno como é o procedimento e como así se leva. Pero non pasa nada, por suposto, Santi, teis o mesmo turno de palabra. Gracias. Non saquei o debate, por tanto, agradezoche a posibilidade de intervir, non? Ben, Miguel, o que eu me refería antes, efectivamente, é pensar o futuro e non pensar a corto plazo. Cando un quere facer unha obra sí ou sí e non pensa as consecuencias que vai a traer esa obra, pois pasa o que pasa. O mellor a Plaza de Devesa non houbera que habela feito en ese momento. Igual habría que esperar uns anos a facela. Precisamente por eso, claro. Precisamente por eso. Por qué? Porque ahora vamos a invertir, se ven aprobado este proxecto, 600 e pico mil euros en ese edificio e temos a Plaza da Devesa reformada como está reformada. E igual que se faga a corto medio plazo que se fará esa entrada na APO 510, porque a Plaza de Devesa está feita como está feita. Que facemos? Logo rompémola e sacamos o tráfico de diante, pasámoslo por outro lado. Cando o Concello compra a parcela, no. Entón, o que había que facer era, primeiro, facer o que se estaba facendo, comprar esa parcela, segundo, facer a obra da Devesa tal como está planteada, desviando o tráfico, e despois facer a reforma do edificio. Ou ao revés, facer a reforma do edificio e despois a plaza. E non era unha prioridade. Sin embargo, fíxose sí ou sí, e ao final quedou como quedou. En canto a rotondas, home, vostedes dar exemplo de rotondas creo que non son o mellor exemplo, porque temos rotondas no casco urbano para dar e tomar e pois non son moi exemplo a tomar, non? En canto ao que vostedes fala, con canto, se me permite, en canto a cuestión que sacou, mire, as alternativas que vostedes plantearon para esa reforma da entrada no Puente da Lagoela, este grupo, xa lle digo que non estamos de acordo. Só hai que ver a foto que a esa alcaldesa puxo uns días antes de deixar de ser alcaldesa, só hai que ver esa foto para darse de conta e que nos expliquen ustedes como pretenden executar esas dúas rotondas a altura do edificio, contra o edificio, etcétera, etcétera. Perdón, non. Eu invito a calquer veciño a que se pare diante daquel panel e que vexa onde vostedes plantan a rotonda pegada ao edificio e a altura do edificio. Que me lo expliquen. Xa digo, non, ustedes fixeron un debuxo. Xa que falan vostedes de debuxo, por certo, termino, señora alcaldesa, por certo. É moi fácil utilizar os fondos. É moi fácil utilizar os fondos públicos dos veciños para facer proxectos dentro do goberno antes das eleccións, vale? Como, por exemplo, a presentación no edificio do antigo centro de saúde dun centro cívico, que agora non se vai facer ese centro cívico, o vamos a facer no edificio da Devesa, pero ese proxecto o pagaron os veciños, sabe? E o presentou ese alcalde, coa esa alcaldesa no goberno, con vostede no goberno, vale, diante dos veciños, con fondos públicos. Iso é moi fácil. Presentarse nas eleccións cun proxecto pagado cos veciños, sabe? Iso é o que non se pode facer. E nós o que planteamos foi unha reforma da Devesa feita por un compañeiro noso e a idea, claro que non era un proxecto, era a idea do que se podía facer ali. Claro que non estaba a escala, claro que non, pero o concepto todos os veciños entenderon perfectamente o que nos propoñemos. E ustedes tamén. Outra cousa é, pois, despreciar
despreciar non un proxecto que non era, senón unha vontade de executar unha mellora dun entorno como era a Plaza de Besa. E remato. Creo que a largo plazo houbera sido moito mellor esperar uns anos, comprar a parcela que esperemos que compremos en breve e ordenar o tráfico de Besa, distanciando ese tráfico do edificio. Porque esa plaza unida ao edificio que vamos ou pretendemos reformar, como a plaza actual. Imagínense vostedes que a plaza do Concello pasara a rúa, termino, por diante do edificio. Hombre, por favor. Hai que pensar a medio e longo plazo, non se pode pensar a 1 ano, 2 anos, hai que pensar a largo plazo. E por iso hai que plantear as cousas con un poquinho de sentidiño. Gracias, alcaldesa. Voulle permitir ao Movemento Salceda un minuto. Volvo a recalcar, esperemos que a partir de agora os plenos sexan cumplindo os procedementos e non se deste debate porque estamos falando dun tema que non ten que ver co que traemos hoxe aquí e que, ademais, vamos a aprobar por unanimidade, co cal agradezo que a partir de agora se cumpla o procedimento do pleno. Loli. Gracias, Verónica. Non, simplemente por alusións, xa que me mencionou, e por contextualizar, porque a mí me gusta dar os datos correctos basicamente por respeto a veciñanza e despois cada quen que saque as súas conclusións. Estudo da Rotonda da Lagoela non foi un proxecto presentado hai 2 días, é un estudo realizado pola empresa Óptima no 2018 e avalado por Paco Menéndez, que creo que o conocedes todos. Teño que decir, ademais, que foi moi ben acollido e recibido e pendente de dar unha resposta, por si, evidentemente, este estudo que inicialmente foi avalado resulta que hai fórmula de melloralo, pois aquí estamos para recibir as propostas da Xunta. Perfectamente recollido por Etel Vázquez, a conselleira, cousa que lle agradezco moito. E, hombre, cando se fala de datos, de anos, de facer publicidade por facer, hai que contextualizar. Proxecto de 2018, realizado por Óptima, enlace da Lagoela, avalado por Paco Menéndez, e agardando a resposta da Xunta, como digo, ben acollido este proxecto pola conselleira Etel. Gracias. Bueno, moi ben. Vou a pasar a ler a proposta e os acordos que vamos a tomar. Primeiro, aprobar o proxecto de obras denominado Proxecto Básico e Executivo de Reforma Integral para o Centro Cívico, redactado polo arquitecto Carlos Álvarez Ávila, o proxecto de obras asinado en xuño de 2021 cun orzamento base de licitación de 673.674,12 euros, IBE do 21% incluído, ascendendo o IBE a 116.918,65 euros e o presuposto sen IBE de 556.755,47 euros. Segundo, que leve a cabo o reformulo do proxecto de obras de conformidade co artigo 236 da Lei de Contratos do Sector Público. E terceiro, someter a ratificación plenaria a presente resolución na primeira sesión que se celebre. Votos a favor. Votos en contra, nada. Aprobado por unanimidade. Pasamos ao segundo punto da orde do día, expediente 1631/2021, salcedenses distinguidos e distinguidas deste ano 2021. Como decíamos antes, pois, como decía a compañeira do Movemento Salceda, estamos en festas, estamos nunhas festas nunha situación diferente, con actos, intentamos manter aqueles actos que podemos celebrar con seguridade. Este é un deles, e vamos a pasar a que o concelleiro de Cultura nos explique un pouquiño a proposta, que esa non é a primeira vez que traemos a pleno, e despois de aprobación do regulamento queremos pasarlo por pleno, por suposto. Álex. Sí, hola, bo día a toda a veciñanza que nos sigue, bo día compañeiros e compañeiras. Bueno, este ano celebrase a 10ª edición do acto cívico de recoñecemento a salcedenses distinguidos e distinguidas, no que, como todos os anos, pues, bueno, queremos facerlle unha mención e un recoñecemento a esas persoas que digamos que foron moi importantes para a vida social e para o desenvolvemento da nosa vila.
Este ano sempre intentamos facer un fío conductor entre as distintas persoas. A veces conseguímolo, a veces non tanto, pero este ano queremos, pois, digamos, que o acto e os homenaxeado e homenaxeadas pois, leven o fío conductor do comercio, non? Un dos sectores que máis leva sufrido nestes últimos anos e que, precisamente, grazas a xente como as persoas que imos homenaxear, tivo unha gran importancia e foi fundamental para o desenvolvemento tanto económico como social do noso concello. As tres persoas que vimos a propor e que, bueno, a verdade é que xa non lo adiantaron o Partido Popular na Comisión Informativa e esperemos que salen, bueno, xa non adiantaron que van a salir aprobados por unanimidade, non? Por lo tanto, van a levar o respaldo de toda a corporación municipal. A primeira das persoas é Leonisia Pérez Álvarez, nacido o 1 de novembro do ano 29, e que, bueno, pola súa vida adicada ao comercio e a hostelería, presentando a tenda bar Carrasca en Parderrubias. Bueno, coñecida como Elisa da Carrasca, digamos que foi a alma mater do bar Carrasca, de tenda, bar e estanco, que está ali situada no barrio de Fontán en Parderrubias. Fixo herdando o negocio e fixo ata a xubilación. Logo da xubilación, pues, bueno, tamén seguiu sendo moi activa e moi importante, non? Mentre o rexentaba, pues, bueno, a súa filla e agora, na actualidade, a súa neta. Queremos resaltar a importancia de herdar un negocio familiar, de mantelo no tempo, de leválo máis adiante e todo, pois, compatibilizando digamos, coa crianza da familia. Creemos que, polo que pudemos ver cando falando con ela, coas seus familiares, a importancia dela coa súa familia é moi grande. Notamos todo o cariño que lle devotan os seus netos e a súa filla e creemos que é unha persoa totalmente merecedora deste recoñecemento. A seguinte persona é Adoración Besada Diz, nacida o 24 de maio do 41, pola súa vida dedicada ao sector do comercio e no sector do moble. Bueno, máis coñecida como Dora Valenzuela. Dora foi un dos grandes expoñentes do comercio de Salceda de Caselas. Ele e o seu marido Tito foron os creadores de Muebles Valenzuela, que, bueno, vaga a redundancia, creo que é un dos grandes referentes da moblería en Salceda de Caselas. Eu creo que todos os que estamos aquí, ou casi todos, nas nosas casas, pois, en algún momento hubo algún moble de ali, e iso, pois, se traslada a grande parte de Salceda. Comenzaron cunha pequeniña tenda e bueno, superon ir evolucionando ata convertir nun gran negocio que tamén herdou parte da familia e sigue en pé. E, bueno, e o terceiro homenaxeado é Serafín Otero Sobrino, nacido o 20 de agosto do ano 37, tamén por toda a vida dedicada ao sector do comercio e concretamente da xollería, ademais do seu activismo e da súa actividade social. Otero é coñecido como Otero, polo apellido, é un dos grandes referentes do comercio en Salceda, contando cunhas das dúas xollerías que aquí había na vila. Aínda que naceu en Cristiñade, sendo moi novo xa se trasladou a Salceda, basicamente para traballar no negocio que tamén montara o seu pai e que herdeu sendo moi novo. Ademais de desplazarse a Salceda por negocio, finalmente, bueno, desenvolveu a súa vida persoal aquí, casou aquí e, ademais, foi unha persoa moi activa en todo o tecido asociativo. Foi directivo do Caselas, foi directivo da Comunidade de Montes de Santa María, foi directivo da AMPA, a APA naquela, do Colexio Altamira, e sempre foi unha persona que colaborou en todo o posible para que Salceda mellorase como vila, non? E, ademais, tamén, bueno, sendo reloxeiro como era, foi o encargado
perdón, foi o encargado de instalar o reloxo que está situado na hoxe Casa da Cultura e daquela na Casa do Concello. Estas tres persoas que creemos que merecen ser recoñecidas como salcedense, como salcedensas distinguidas por todo o que expuxen agora e porque creo que encaixan neses valores que pretendemos ensalzar en actos como este tipo, ¿no? A vida sinxela de persoas que moitas veces pasan desapercibidas, pero que teñen unha gran importancia e porque durante toda a súa vida contribuíron a mellora comercial, económica e, sobre todo, social do noso concello. Nada máis. Partido Popular. Ben, como ven sendo habitual, dentro do noso grupo, sempre que se truxo a pleno estas propostas, sempre aprobamos por unanimidade da corporación, porque ao final, como fixen e manifestei tamén como portavoz do grupo mayoritario da corporación, fai agora aproximadamente un ano, respecto dos tres salcedenses que distinguimos o ano pasado, pois non importa o feito de onde un nacera, nin o que se dedicara na vida, senón o importante aquí é reconocer unha trayectoria de vida, os seus erros que todos temos. Estou seguro que estas persoas tamén en algún momento pois se equivocaron, porque senón non serían humanos, pero tamén resaltando pois a parte máis positiva das persoas, que é a contribución á sociedade na que conviven, non? E, por tanto, cada un deles, nas seus eidos, aínda que todos están relacionados co comercio, ca industria do mueble, pois o da hostelería, o da joyería, pois todos eles, como digo, dun xeito ou doutro contribuíron a que Salceda pois tuvera uns servicios, tuvera onde mercar distintos elementos da mueblería, tuvera un lugar onde ir comprar pois un paquete de arroz ou un kilo de azúcar ou tomar un café, ou tamén onde comprar pois unha alianza de compromiso co aqueles mulleres e homes salcedenses que nas últimas décadas, lustros e decenios pois tiveron a ben contraer eses matrimonios ou agasallar cun detalle pois por unha celebración familiar ou de amistade, non? Por lo tanto, dentro do Grupo Popular, pois unha vez máis, é o noso recoñecemento a estas persoas que, como digo, co seu sacrificio, co seu empeño, que bastante temos que aprender desta xeración de homes e mulleres que o pasaron moi mal en tempos moi difíciles, que non tiñan subvencións, que non tiñan accesos ás tecnoloxías, que non tiñan estradas asfaltadas, que non tiñan luz pública, que non tiñan, pois, en moitas ocasións, seguramente ao principio das súas infancia, neveras na súa casa, é dicir, cousas básicas que temos ahora mesmo todos nós e que moitas veces pois, non valoramos de onde vimos a través destas persoas, dos nosos pais e nosos avós, que tanto e malo pasaron e que a veces, pois, como se suele dicir en términos coloquiales, pero que é unha palabra moi explícita do que a sociedade de hoxe ten, entre comillas, o digo claramente, que temos moito vicio en moitas cuestións e que, como digo, non valoramos o que estes homes e mulleres pasaron ao longo da súa infancia, da súa madurez como homes e mulleres e, sobre todo, pois, levar adiante eses negocios, non? Agora é moi fácil, bueno, moi fácil non é, pero os que se dedican ao tema do comercio, non? Chegar a pagar uns intereses baixos nos créditos, pero seguramente que cando Valenzuela iba a comprar mercancía e tiña que ir a pedir seguramente algo de financiación, tiña que pagar un 20 e pico % de intereses, non? Entón, quero dicir que o empeño desta xente ten un mérito excepcional polos tempos que lle tocou vivir, polas dificultades que tiveron que superar e o feito de que ante esas tantas e moitas adversidades, pois foron quen de superarse e, como decía o compañeiro Alejandro, foron quen de transmitir estes negocios familiares aos seus herederos que desde aquí o noso apoio a que sigan defendendo con esa ilusión, con esa entrega e con esa profesionalidade que estou seguro, e así foi, sin lugar a dudas, estes tres homes e mulleres pois fixeron ao longo da súa vida ao frente dos seus respectivos negocios. Por lo tanto, as nosas felicitacións e que o próximo domingo pois nos axude o tempo, creo que sí vai a ser, para recoñecerlle públicamente a estas
tanto a Leonisia Pérez Álvarez como a don Serafín Otero Sobrino e a Adoración Besada Diz, pois o recoñecemento que a Corporación Municipal unanimemente e conxuntamente os salcedenses llevamos a facer o próximo domingo na Plaza do Concello. Moitas gracias. Ben, creo que toda a corporación está de acordo, tamén todos entendemos que seguro que hai moitas persoas que podían estar hoxe aquí neste pleno, que podrían ser nomeados e homenaxeados como salcedenses distinguido ou distinguida, pero este ano pois quixemos, como decía o compañeiro de Cultura, ter ese fío condutor do emprendemento e do comercio local, non? Estamos pasando unha etapa complicada para o comercio local, para a hostelería, e aquí estas tres persoas nos mostran que tamén antes se pasaron outras etapas complicadas e que foron quen de seguir adiante, de sair, o que nos mostra tamén pois esa esperanza que tamén necesitamos nesta época de pandemia de que vamos a ser capaces de superar. Alex fixo un breve recorrido pola historia destas tres persoas, destes tres homes e mulleres, que non deixa de ser a nosa historia, a historia de Salceda, e por iso pois, creo que é motivo de ledicia estar hoxe aquí con esta proposta. Non teño moito máis que engadir, sei que vamos a estar todos de acordo, co cal paso a ler os seguintes acordos que vamos a aprobar. O primeiro, homenaxear como salcedenses distinguidos e distinguidas no acto cívico a celebrar o domingo 18 de xullo de 2021 as seguintes persoas: Leonisia Pérez Álvarez, nada o 1 de novembro de 1929, pola súa vida adicada ao comercio e hostelería, resentando a tenda Bar Carrasca en Par de Rubias. Adoración Besada Diz, nada o 24 de maio de 1941, pola súa vida adicada ao comercio no sector do moble. E Serafín Otero Sobrino, nada o 20 de agosto de 1937, por toda unha vida adicada ao comercio no sector da xoiería. E punto 2, dar traslado deste acordo ás persoas nomeadas. Votos a favor. Unanimidade. Pois moitas grazas a todos e a todas. Levantamos a sesión.